As plantas e a cerámica foron o núcleo da primeira edición do Mercado Sostible La Maceta, unha feira novidosa que reuniu en Expo Coruña preto de 40 expositores para mostrar as últimas tendencias en botánica e a enorme creatividade dos pequenos artesáns. A proposta completouse con charlas, demostracións e obradoiros. A kokedama é unha técnica xaponesa de cultivo de plantas que sustitúe os cestos por alternativas naturais feitas a base de carriza. Bueno, básicamente lo que consiste es en una bolita de musgo que encierra el sustrato en sí mismo. Es algo muy fácil, pero bueno, requiere un poquito de maña y sobre todo un poco de paciencia. O último taller da xornada estivo dedicado ao deseño de kokedamas, unha actividade pausada pensada para reconectar coa terra. O mercado promoveu un estilo de vida máis natural e consciente. Salir al bosque, ni al campo, en tener presencia verde en nuestras casas, que científicamente está probado que hace bien, o sea que es terapia. Vennos moi ben este tipo de cousas, que ainda que sea un día poñernos a regar un momentiño, como que deixamos o teléfono de lado, o ordenador, as prisas e de repente mira, hai unha folla nova na plantiña que comprei, faiche un pouco de ilusión, non? Durante toda a xornada houbo obradoiros, charlas e demostracións. Os visitantes coñeceron as últimas tendencias en xardinería e decoración botánica nun espazo compartido con ceramistas, artistas e artesáns. A madeira é moi especial porque é un material que pódese transformar moitísimas veces. Cada peza é distinta porque as vetas cambianche completamente a peza. Creo que a xente quere facer moito cousas xa manuais e parece que empezan a apreciar un poquinho máis as cousas feitas a man. A feira reuniu máis de 40 proxectos sostibles na súa primeira edición.